Seis cadaleitos encabezaban a procesión das mortallas que percorreu as rúas da Pobrana Honra do Divino Nazareno. Trátase dunha das procesións máis multitudinarias de Galicia, non só pola gran devoción que experta, senón pola singularidade de que os ofrecidos porten os ataúdes para pedir o favor do santo. Veño por devoción, para agradecer o que me fixo a min e pedir por uns amigos. Desde fai anos que o vin por primeira vez, é a única procesión, a verdad, que bon, pero confío moito nel. Eu son bastante devoto porque nesta vida non só hai que, cando nos apreta o zapato, facer promesas, hai que ser coherentes e cumplir. Eu son dos que creo que en esta vida existe algo máis. Entonces son creyente, dou fé estando aquí. Teño a promesa de vir todos os anos mentras poida. Hai moitos anos que veño, porque teño moito por que darlle as gracias. Bueno, eu estuvo moi mal e a mí axudoume moito. Ainda que o día grande foi o domingo, durante toda a fin de semana a Pobra converteuse nun fervedoiro de xente. As festas arrancaron o venres co pregón a cargo dos membros do Puebla Fútbol Club. As actividades para nenos centraron boa parte da programación festiva, que contou ademais coa presenza das mellores orquestras de Galicia. Arestora, el combo dominicano, está a poñer o broche de ouro ás festas, que finalizan esta noite co gran espectáculo de fogos artificios.